Profesionais sanitarios, membros da vida política local ou integrantes da plataforma en defensa da sanidade pública manifestáronse na porta principal do Centro de Saúde de Vilagarcía para reivindicar unha saúde pública de calidade. E pouco a pouco o que estamos a ver é que vamos perdendo o que conocíamos como médico de atención primaria, non? Que nos atendía todo o tempo que nos necesitábamos desde que éramos pequenos, incluso hasta que éramos maiores, e cada día temos un distinto, que non pode facer un seguimento real de como vai a nosa saúde, non? Os contratos son precarios, estánse obligando incluso os profesionais a non manter nin siquiera os tempos de descanso, a ir a traballar. Esta movilización celebrouse de xeito simultáneo noutros centros de saúde como foron os de Catoira, Vilanova, a Illa, Ribadumia ou Cambados. As reivindicacións son claras: menos recortes, reforzo na atención primaria ou non pechar camas durante a época estival son tan só algunhas das que fan dende a Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública do Salner. Queremos os orzamentos para a atención primaria, queremos que se cubra o persoal que sexa necesario, que non nos recorten en persoal sanitario, nin camas, nin orzamentos. Queremos paralizar a marxinación da atención primaria e as EOCSIS. Queremos recuperar as áreas sanitarias e os hospitais comarcais. Dende a mesma recordaron a gran manifestación que se celebrará en Santiago de Compostela o vindeiro 10 de febreiro. Esperamos contar con toda a xente que estivo hoxe aquí e con máis xente, esperamos, o día 10 de febreiro ás 12 na Alameda de Compostela. Xa llo recordábamos hai uns días que todos aqueles que queiran poderán asistir anotándose nos buses gratuitos dispostos para ese día nos concellos de Catoira, Vilagarcía, Illa, Cambados ou Ribadumia.